O pasado venres, a Asociación de Veciños de Sabadelle, coa colaboración da Deputación e o Conservatorio de Lugo, organizou un concerto ofrecido polos alumnos do Conservatorio Profesional de Música da capital lucense. O repertorio foi moi variado, dende pezas de Tchaikovsky e Rostislav Dubinsky, onde soaron violíns, viola e violonchelo, pasando por danzas húngaras do século XVII de Farkas Ferenc, con frauta, oboe, clarinete, trompa e fagote. Na segunda parte do concerto tocou a orquestra de corda de primeiro e segundo grau profesional. Interpretaron Preludio de Carpentier, suite número 3 en sol maior de Händel e rematou o concerto cunha suite celta, a polca de Tian, unha peza popular irlandesa. Nesta segunda metade os instrumentos que soaron foron os violíns, as violas, os violonchelos e o contrabaixo. Sen dúbida resultou ser un prazer para os oídos, por iso mellor que escoiten uns fragmentos da actuación.